Moi boas tardes, un saúdo de Manuel Vicente. Nesta tarde a nos acompañar César Goldi, Dani Pizarro e Javier Balea. Somos o equipo de Efervesciencia. No primeiro poema hai canto camiño andado, con todo valeu a pena. Gracias. Esta é a voz de Luis Emilio Batallán. Onte tivo lugar en Vigo a entrega dos premios da Crítica de Galicia. Quizáis un dos momentos máis emotivos da velada foi cando Luis Emilio Batallán recolleu o seu galardón na categoría de música. Ali regalounos ao público esta copla. Dende o primeiro poema, hai canto camiño andamos, con todo valeu a pena. Como ben valeu a pena o percorrido destes premios da Crítica de Galicia que botaron a andar hai 40 anos da man dun grupo de xente nova e afoutada. No mecanoscrito de 1978 do Manifesto Fundacional podemos ler: estes premios estarán concebidos como recoñecemento a un traballo feito e maduro, representativo, respaldado por toda a intelectualidade galega representada nunha convocatoria a todos os sectores e tendencias da nosa cultura sen excepcións. E a voce é que o veñen conseguindo. 40 anos facendo país para sermos máis nós. Onte puidemos ver como o programa Conciencia da Universidade de Santiago, promovido por Jorge Mira, facíase co Premio de Iniciativas Culturais, que este ano estreouse coa denominación completa de Premio de Iniciativas Culturais e Científicas. E deste xeito, por primeira vez, é recoñecida a divulgación científica como parte, tamén, da cultura da terra. Benvidos á Efervesciencia. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade. Unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Este ano 2017 vimos por primeira vez en Galicia unha moi potente campaña de crowdfunding para un proxecto de investigación científica. A Asociación Galega de Comunicación da Ciencia e a Tecnoloxía a Divulgación ven de organizar un debate a semana pasada en Pontevedra sobre os riscos e tamén as oportunidades deste modelo de financiamento para a ciencia. Un dos poñentes foi José Antonio Seoane, profesor de Dereito da Universidade da Coruña e especialista en cuestións éticas relacionadas coa ciencia e a saúde, que empezou a súa intervención traducindo o termo crowdfunding. Empregar o termo en inglés presenta xa unhas dificultades á hora de traducilo. Non é só unha mera cuestión lingüística, senón unha cuestión que ten que ver co contido. Singularmente habería dúas formas. Unha forma que máis descriptiva, que nos diría plataforma de financiamento participativo ou financiamento popular, financiamento colectivo, que é máis descriptiva, e outra que inclúe xa algún termo, algunha carga valorativa, por exemplo, micromecenado ou microfilantropía, que teñen unha carga semántica positiva. Roy Villar é o presidente da Asociación de Comunicadores de Biotecnoloxía. En 2012, xunto con outros compañeiros da súa idade, fundou a plataforma de financiamento colectivo da ciencia I Love Science e en 2014 a plataforma de inversión colectiva para proxectos de biotecnoloxía e ciencias da vida Capital Cell. Se falamos do que sería o micromecenado ou mecenado, que non sexa en forma de inversións, creo que é un eido que creceu moito e ahora mismo hai unha grandísima competitividade, polo que a comunicación destes proxectos é clave para que cheguen ás súas metas fitas de financiación. Se falamos do financiamento da inversión colectiva, creo que está topando un entorno, un nicho moi limitado, nunhas rondas de financiación de entre 20.000 e 150.000 euros para levar a cabo proxectos empresariais. A Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, FECIT,
lanzou hai 3 anos a plataforma de financiamento colectivo da ciencia e a divulgación Precipita. Esta plataforma, que se llama Precipita, está específicamente pensada para proyectos de investigación científica y de divulgación científica. Alfonso Pérez é o director do Departamento de Participación Privada da FECIT. En Precipita poden participar grupos de investigación en centros públicos con avaliacións positivas en convocatorias de proxectos de investigación nacionais e internacionais. Por otra parte, establecemos también un límite al objetivo financiero que se puede plantear. Y situamos ese límite en 25.000 euros. 25.000 euros no son suficientes para el desarrollo de una investigación científica, digamos, importante. Y eso es así porque generalmente la mayoría de proyectos que se presentan en Precipita, y precisamente por haber tenido una evaluación positiva en una convocatoria nacional o internacional, la mayoría de ellos ya cuentan con financiación pública. Es decir, los proyectos que se publican en la plataforma no es que no se vayan a hacer si no se consigue el objetivo financiero, se van a hacer. Simplemente no se van a ampliar a lo mejor en algún aspecto, no van a poder desarrollar pues la toma de datos hasta el punto que tenían previsto, que es el aspecto que se somete a la participación de los ciudadanos. Es una plataforma de todo o nada, es decir, si el objetivo no alcanza el proyecto no alcanza el objetivo mínimo, nosotros retornamos a todos los donantes del proyecto todas las donaciones recibidas, íntegramente. A crise económica deu lugar á creación de cada vez máis iniciativas de crowdfunding en todos os ámbitos. No que é a financiación colectiva xeralista, que non está basada nun tipo de proxecto único, o xeito de levarse a cabo este tipo de proxectos cambiou radicalmente nos últimos 3-5 anos. Antes era bastante fácil, cunha boa axenda, conseguir que os proxectos acadasen a cantidad de financiamento que estaban a requerir. A día de hoxe fixose moito máis competitivo, supoño que porque os financiadores siguen a ser os mismos, pero hai máis xente pedindo cartos, ¿no? E creo que a taxa de éxito interárea, o sea, sen depender de se son proxectos musicais ou proxectos científicos ou proxectos gráficos, creo que está a día de hoxe ao redor entre un 10 e un 15%, mientras que al principio estaba entre un 40 y un 60. Y por dar un poco la cifra económica, pues en esos 3 años hemos casi llegado al $500,000 que se han recaudado para estos repartidos en estos 80 casi proyectos de investigación y divulgación científica. Ha habido los menos, pero también ha habido algún proyecto de divulgación científica. Cando se comenta o crowdfunding tanto no ámbito anglosaxón como no ámbito español, se sinala sempre como causa a crise económica, o contexto de crise. É certo que hai unha crise económica, pero a crise económica é un factor social que non debe servir de xustificación para estimular o crowdfunding, ¿no? E por iso, bueno, hai un autor bioético moi coñecido que é Hans Jonas, que fala de que certas actitudes deben ser consideradas como virtudes de emerxencia, isto é, son conductas que son valiosas nun determinado momento, pero que a súa propia natureza está na extinción. Deben servir para un caso concreto e logo deben desaparecer. En ese sentido, nós non debemos utilizar a crise económica como xustificación para o crowdfunding, senón foi unha circunstancia histórica e se estamos de acordo co crowdfunding seguir adiante, pero non utilizar esa existencia da crise como xustificación para facelo. O experto en bioética, José Antonio Seoane, lanza unha serie de interrogantes aos que debe responder o financiamento colectivo da ciencia. Hai unha serie de interrogantes ou de riscos vinculados a esta actividade do crowdfunding, que pode ser pues, como se pode garantir o rigor da investigación que se financia, quen avalía a calidade desa investigación, se existe un risco de irracionalidade ou emotivismo na hora de tomar esas decisións, quen selecciona os obxectos de investigación ou quen rinde contas respecto da investigación que se financia, e riscos se cadra máis claros desde a perspectiva ética que poda ser, se cadra máis perigosos, que poda ser a mercantilización do coñecemento. Isto é, hai certas áreas de coñecemento que só van poder desenvolverse se reciben financiamento, un certo risco de individualismo, de privatización do espazo público, de desigualdade no acceso ao financiamento desas cuestións, empregar a competitividade como criterio de escolla entre diferentes propostas de investigación. E, por último, se cadra unha máis ampla que ten que ver coa sociedade e co Estado, que cal é o papel do Estado, o papel do público, digamos, do ámbito público en relación coa investigación. Se pode servir
esta actividade de crowdfunding para reducir a participación dos poderes públicos e, por tanto, de todos nós no apoio no fomento da ciencia. Os expertos que participaron nesta mesa organizada por Divulgación sobre o financiamento participativo da ciencia sinalan, a xeito de conclusión, a necesidade de que o crowdfunding en ciencia precisa madurar para así poder ser útil á sociedade. Porque unha cousa está clara, este modelo chegou para quedarse. Unos 3 años en los que hemos aprendido mucho, creo que como todo el mundo que se dedica a manejar este tipo de herramientas o a gestionarlas, porque es una cosa muy nueva para la que aún no se han generado unos códigos aceptados de forma general o unas buenas prácticas aceptadas. Me parece que o como o procedimento é moi importante, que exista unha serie de condicións que poidan garantir pois, a transparencia, honradez no financiamento, unha especie de filtro ou peneira científica para garantir o rigor, un control externo das actividades, a relevancia social da actividade que se financia, e logo todo iso o que pode conseguir é que o crowdfunding sexa un cambio social, pero un cambio social que non prexudica as nosas sociedades, senón en todo caso que sexa algo positivo, que estimule os cidadáns a apoiar a ciencia, pero ao mesmo tempo a reacción dos poderes públicos para recuperar o seu poder financiando estas políticas. Collemos a gravadora portátil do Laboratorio Móvil de Efervesciencia e vímonos pro CITIUS. O CITIUS, que é o Centro Singular de Investigación en Tecnoloxías da Información da Universidade de Santiago. Estamos no despacho do investigador Paulo Gamallo. Moi boas tardes, Paulo. Hola, boas tardes. Paulo Gamallo é lingüista computacional. El é de formación filólogo, de traballar coas palabras, pero agora traballa coas palabras como se fosen datos, analizando, intentando facer unha cousa que semella máxica, que é que as máquinas comprendan. Sí, efectivamente. Bueno, o principal obxectivo da nosa pesquisa é justamente, desde o meu punto de vista, tentar que as máquinas sexan intelixentes e que teñan a mesma inteligencia que un ser humano a hora de comprender o texto, non? Porque, bueno, eu traballo co texto, non traballo coa voz, non? Por tanto, pois, sí, o obxectivo é comprender a mensaxe desde o punto de vista semántico do que é enviado por unha persoa que escribe, e nós, a partir desa recepción da mensaxe, tentamos buscar a semántica, o conteúdo, o contido desa expresión para facer outro tipo de cousas. Por exemplo, extraer información a partir de moito texto, pois tamén podemos traducir a outra lingua, bueno, ese tipo de tarefas, non? Son as que nos queremos facer, pero necesitamos comprender a mensaxe. Que técnicamente chamase procesado da linguaxe natural. A linguaxe natural é o que estamos a facer agora neste momento. Sí, cando falamos estamos utilizando a linguaxe natural. A linguaxe natural chamámola natural para diferenciala da linguaxe artificial, que é pois as linguaxes que utilizamos en computación para escribir programas informáticos. E un pouco para diferenciar a linguaxe natural da linguaxe artificial, chamámoslle a nosa lingua, as linguas en xeral naturais, linguas naturais. A diferencia das linguaxes artificiais é que as linguas naturais son ambiguas, moi ambiguas, e de aí a dificultade do seu tratamento, do seu procesamento. Estamos cubrindo a rolda de prensa do eminente etnolingüista Vicentini, que está a comunicar os seus importantes achados. Escoitamos. Podo concluir categóricamente que hai idiomas, como o inglés, onde unha dobre negación é unha afirmación, pero que non existe ningunha lingua no mundo onde dúas afirmacións impliquen unha negación. Sí. Efervesciencia. Tan fundamental como ter datos correctos É saber interpretalos. Sí. Para entender o que significa sí, hai que saber moito, porque cando dis sí con ironía estás dicindo no.
Sí, ambigüedade, non? O contexto. Sí, ambigüedade, contexto, bueno, para as mensaxes lingüísticas, bueno, se ali metemos a retranca, pois vamos, a construcción cada vez desa mensaxe, a construcción semántica cada vez máis complexa. Hai tamén algo interesante nestas cousas, no? Da dobre negación, se a dobre negación é positivo, é algo positivo, ou viceversa, no? Si existe ou non existe, pois a dobre afirmación. Detrás diso tamén hai cuestións de universais lingüísticos, é dicir, hai algunha lingua que faga algo que non fan as outras, non? Por exemplo, hai unha discusión, bueno, xa antiga, con Noam Chomsky, que dicía que as linguas todas teñen recursividade. A recursividade é un procedimento sintáctico moi habitual nas linguas, e, por exemplo, cando temos unha subordinada, estamos falando de recursividade, non? Hai recursividade cando utilizamos unha subordinada, cando utilizamos unha completiva, bueno, unha serie de cuestións lingüísticas que están en todas as linguas, segundo Chomsky. Bueno, pois parece que hai unha lingua na Amazonia que se chama Parajá, que non ten recursividade. Entón, hai un debate. Uns din, no, si realmente sí que ten, outros din, non ten, porque utiliza outros fenómenos lingüísticos para ese valor concreto que dá recursividade, pero tamén, bueno, o que quero dicir é que, no fondo, aínda estamos lonxe de saber cales son os principios universais que rixen a sintaxe, a sintaxe podemos decir que é un pouco as matemáticas da lingua, que rixen a nosa forma de falar e de entendermonos, non? Claro, porque unha máquina pode entender a retranca. Ese sería un bo test para saber se unha máquina entende o que estamos a dicir? Non hai. Hai estudios, hai estudios sobre extracción de ironía, non? E hainos, pero, bueno, están ainda moi lonxe de establecer cales son os fundamentos da retranca, non? Pois estamos moi lonxe. É dicir, se aínda non sabemos como construímos o significado básico, por exemplo, lembrome que o meu director de tese, que era matemático, dicíame un coche vermello, non? Coche vermello. Semánticamente, que está detrás diso? Si conseguimos saber o que está detrás da semántica da palabra, da combinación entre coche e vermello, podemos a partir de aí comezar a construir cousas máis complexas, pero el quería ir ao básico, cousa que agora está moi non está nada de moda todo isto, porque agora a moda é utilizar moitos datos e facer forza bruta, non? Este é o modelo de Google, porque cando vemos as cousas que pode facer Google que fai maravillas, realmente Google, a ventaxa que ten é que ten moitos datos, comparando eses datos, pode xerar un certo coñecemento e nos dá a impresión de que, por exemplo, Google traduce. Como traduce Google? Sí, moi ben. Google basease precisamente niso, na forza bruta e moi pouca lingüística. E non só fai Google, é máis ou menos a tendencia actual. Para traducir concretamente, bueno, no caso dun traductor automático, o de Google, por exemplo, como mesmo un novo agora que está saindo que utiliza a tecnoloxía de Lingui que se chama DeepL, que está moi de moda agora porque parece ser que funciona mellor que o de Google, pero bueno, pero os dous funcionan no mesmo xeito. Necesitan corpus paralelos. Corpus paralelos son traduccións, textos traducidos por humanos. Unha colección enorme de traduccións é o que utilizan para aprender un modelo de lingua e un modelo de transferencia. É dicir, aprenden que un segmento da lingua A se traduce por un segmento da lingua B. E todo iso é o que, canto máis datos dese tipo teñan, mellor é a traducción. Pero claro, iso, desde o punto de vista da inteligencia artificial, desde o meu punto de vista, non é inteligencia artificial. Inteligencia artificial é imitar como nos entendemos e como nos aprendemos unha lingua. E iso non se fai así. Nos aprendemos unha lingua en inmersión. Non aprendemos unha lingua traducindo todo o momento. Temos fluidez nunha lingua cando xa é nosa. Efectivamente, cando xa é nosa, e como adquirimos ese coñecemento? Adquirímolo en inmersión. O sea, non se eu si quero falar ben, bueno, non teño por que ir a Inglaterra para falar inglés ou ir a Cataluña para falar catalán, podo aprendelo aquí, pero normalmente é utilizando non traduccións. Tamén axudan, non? Pero como moito utilizo un diccionario, pero é mergullándome en unha conversa nesa lingua. De feito, agora, bueno, teño un proxecto de investigación que financia a Fundación BBVA desde hai un ano,
que tento investigar un pouco sobre como facer outro tipo de estrategia para a traducción automática, baseándome en coleccións de textos monolingües nas dúas linguas que quero traducir, nas linguas que quero traducir. É dicir, se eu quero traducir do castelán ou do galego para o inglés, pois collo moitos textos en galego, moitos textos en inglés, pero que non son traduccións uns dos outros, e a partir de aí tento buscar con algunha lingüística mecanismos de transferencia entre as dúas linguas, pero non a partir de corpus paralelos, non a partir de traducións. É un pouco unha das investigacións que estou a levar a cabo. Gústame cando fala Paulo que cando está explicando todo este tema dos corpus paralelos e non paralelos, el colle as mans e fai acenos e nos pon un corpo nunha man, outro noutra, os correlaciona e os move para un lado ou para outro. Pura expresividade para ser un lingüista. ¿Me estás leyendo? ¿Lees lo que te ordeno, Hal? Desde luego, Dave. Le estoy leyendo. Pues abre la puerta de la cámara. Lo siento, Dave. Eso no me es posible. ¿Qué te lo impide? Usted sabe tan bien como yo qué es lo que me lo impide. ¿De qué estás hablando, Hal? Quiero demasiado a esta máquina para permitir que usted la ponga en peligro. Moi boas tardes, aboa. Hola, boas tardes. Boas tardes, Pablo. Boas tardes. Bueno, lembraste do malo de 2001 Odisea do Espazo, non? HAL. As súas iniciais son HAL, que son as letras que no alfabeto preceden a IBM. Canto de lonxe estamos de HAL? Pois eu creo que estamos moi afastados. Moi boa pregunta, pero moi afastados, sí. Acabo de respirar un pouquinho. Pois sí. Eu non son capaz de predicir o futuro, pero tal como vamos, nós neste momento hai moita forza bruta na computación lingüística. Sí, porque HAL era bastante sutil e bastante cabrón. Era tan cabrón que era moi inteligente. Unha boa definición. Falábamos de Google, da cantidad de datos que ten, e vos tedes unha chea de aplicacións lingüísticas que están disponibles na rede. De feito, algunhas foron o resultado dunha spin-off, dunha empresa Celenis que quedou aí de algún xeito aparcada, pero que sigue tendo unha chea de visitas e de xente que utiliza esas ferramentas. A min hai unha que me costou entender, pero que me parece fascinante, que se chama o explorador diacrónico, no que se pode atopar unha información moi curiosa de ver como os contextos de usos das palabras van evolucionando no tempo. Nós podemos buscar unha palabra, calquera palabra, neste caso utilizamos o español, porque, tiñamos máis datos para español, que nos deu precisamente Google, eses datos, e podemos buscar con que se relaciona semánticamente en cada ano desde 1900 até 2007, que son o período de tempo sobre o cal traballamos. Por exemplo, unha palabra como cáncer, en español, pois relacionábase a principios do século XX con tuberculose, con sífilis, é dicir, con outras enfermedades. De feito, eu non sabía que cáncer era unha palabra bastante usada nesa altura, pero, tiña este relacionamento. Hoxe en día, evidentemente, xa non se relaciona con esas enfermedades, sino con tumor, carcinoma, con palabras máis técnicas, non? Quer dicir que hai unha mudanza no significado de cáncer, por lo menos na maneira como se relaciona con outras palabras, porque agora, cando falamos de cáncer, non nos relacionamos con enfermedades de principios do século XX, sino con outras técnicas actuais e métodos de tamén, porque coñecémolo mellor, o tipo de tumores que están asociados e probablemente o tipo de terapias relacionadas. Eso é un tipo de mudanza semántica, podemos decir, ligado ao coñecemento que a tecnoloxía nos dá dese obxecto, neste caso o cáncer. Porque Google neste caso rastresa millóns de libros, que é esa base de datos, pero realmente vos non accededes á base de datos dos libros de Google, senón accededes como a un esquema de relación desas palabras. Sí, accedemos, é un proxecto de Google. Google o que fixo nun proxecto que se chama Google Books foi escanear millóns de libros, millóns e millóns, en diferentes linguas.
Entón, nos accedimos, despois dese escaneo, que xa están digitalizados, Google o que fixo foi extrair enegramas, é dicir, combinacións de palabras que aparecen neses libros. E saber cales son as combinaciones que máis probables, ¿no? Que despois desta palabra normalmente aparece esta outra, por exemplo. O que fixeron foi simplemente coller todas as combinacións. Despois e deixaron iso libre. Esa información é libre. Nos podemos, son miles e miles de ficheiros que hai libres, disponibles. Nos collemos aqueles que estaban disponibles para o español. Traballamos precisamente con esas combinacións de palabras para buscar aquelas que son máis comuns e máis frecuentes, e a partir de aí buscamos a semántica distribucional das palabras, é dicir, que unha palabra relaciónase con outra palabra semánticamente se aparece en contextos parecidos, e esas combinatorias que nos pasou Google foi a que nos permitiu establecer ou construir esa semántica, e a partir de aí, fixémoslo ano por ano. Si, eu voume a outro tipo de utilidades. Por exemplo, a xente da miña idade, da miña idade non, porque ninguén chegou a miña idade. Mira, Bogran, ti te deixarías diagnosticar por unha máquina que tivese lido, non sei se é a palabra correcta, lido, que tivese asimilado de alguna maneira toda a literatura médica? Xa te adianto que eu non, porque despois non tería que botarlle a culpa. Esa pregunta é unha boísima pregunta, porque ven a conto co que está facendo IBM nestes momentos. IBM está explotando agora un sistema que se chama Watson, que leva traballado nel polo menos a ben 10 anos, que é un buscador de respostas. En principio, que primeiro, para visibilizar este sistema Watson, participou nunha especie de concurso americano, Geopardy, que é unha especie de saber e ganar, e participou contra os dous mellores concursantes deste concurso, e gañou $1.000.000, Watson. Entón, a partir de aí, o IBM, igual que o Deep Blue, que xogará contra Kasparov en xadrez, fixeron moita propaganda, fixose moi famoso, e agora están utilizando Watson para diagnóstico. É dicir, collen todas as, por exemplo, o historial médico dunha persoa, máis todo o coñecemento médico que hai sobre unha enfermidade, os síntomas desa persoa, e diagnostican. Eu non sei se me fiaría. De feito, están agora, polo que teño lido en algúns blogs tecnolóxicos, están tendo problemas en Watson porque parece ser que non teñen a precisión esperada. Este sistema necesitaría ter moita máis precisión, porque estamos falando de algo moi serio, como dixen. Claro. E non ten a precisión, ou cousa que me parece normal, porque é moi complicado, non ten a precisión esperada, e todos os millóns de dólares que ao mellor están sendo utilizados para mellorar esa ferramenta, xa os investidores xa comezan a ter dúbidas, hai problemas. Sei que hai problemas, non sei moi ben como está a cousa, pero empezan a haber problemas con esta ferramenta. Mira, viste esa peli de Sully? A de Clint Eastwood, unha película donde un piloto que salvou a toda a tripulación, pois despois el gañou o xuizo que lle querrían emplumar o tema porque foi o factor humano realmente o que salvou a vida de todas esas persoas. Moi bo, sí. Lembro que nese filme fixeron varias simulacións. De feito, en Toulouse hai ali os de aeronáutica fixeron simulacións de voo e dixeron, tal como estaban as circunstancias nas que estaban, facían perfectamente plausible que pudese chegar a aeroporto sin ningún problema e non ter que amenizar, ou non sei como se chama, aterrar no mar, non? Neste caso no río Hudson. Ben, pois, efectivamente, non tomaran o factor humano. O factor humano que ti nunha situación de repente non tes motores, pois non sabes que facer e pasan segundos onde dubidas. E resolveu incidencias que non tiñan previstas as máquinas, os pacharros, etc. Unha serie de claro, hai cosas moi imprevistas e, por outro lado, tamén está a dúbida humana. É dicir, unha máquina, ao mellor, nun certo momento, pois di, agora vou para o aeroporto porque dime que vou agora ou non teño tempo, pero claro, un humano tamén ten dúbidas e tamén necesita tempo para tomar unha decisión, non? Sempre ten pasado na historia da inteligencia artificial que hai momentos no que somos demasiados optimistas e logo chocamos coa realidade. Inda que os avances son moitos, inda quedan
lonxe moitas cousas como que falamos antes de IBM, ciencia ficción. E sei que nos anos 50 houve un momento de optimismo que íamos ser que de traducir todo o que se nos puxera por diante. E a cousa non foi tan sinxela e ainda queda moito para facer, por exemplo, traduccións de calidade. Sí, efectivamente. Sí, contase moito unha das anécdotas así na inteligencia artificial é que nos finais dos 50 ou tal vez principios dos 60 o departamento de non sei como se chamaba, de asuntos exteriores de Estados Unidos, pois quería que funcionasen, estábamos en plena Guerra Fría contra os rusos, quería que funcionase perfectamente traductores automáticos americano, de inglés-ruso, ruso-inglés. E investiron millóns e millóns de dólares en ferramentas de traducción automática. E claro, despois, de 2, 3, 4 anos, non sei canto tempo foi, dando millóns, traballando lingüistas, informáticos, deronse conta que a traducción que obtiñan aínda era de moi boixa calidade e rapidamente, deixaron de dar un dólar, de pagar millóns e millóns en equipos de investigación a deixalo cero, foi radical. Dixeron, isto non vai para diante, vamos a esperar 30, 40 anos ou que sexa, pero... Mira, que agora me estou lembrando de que antes comentabas que ao redor da súa personalidade, da súa tal, ele é unha persoa que está absolutamente desprovista de referencias tecnolóxicas, non parece que traballe no que traballe. Sí, pero está aquí no Citius, con ese teléfono, non sei como deixan pasar. É que de feito na foto oficial túa no Citius apareces cunha bici. E iso non é casualidade, Manuel. E hoxe co que chove, temos aquí o casco, está. Sí, porque sei que o Concello de Santiago ven de aprobar unha iniciativa túa nese aspecto. Estou super ben informado. Claro. E así coñecemos máis o noso investigador desta tarde. Efectivamente, sí. Que temos que ter que agradecer aos ciclistas urbanos en Santiago? Sí, primeiro que ben informados estades, a verdade que xa parabéns. Sí, eu presentei unha proposta de orzamento participativo que se chama a Bici Pacífica Compostela, onde a idea era, se ven que non se pode investir moito en vías ciclables, porque en Santiago aínda é un problema separar os coches das bicis porque non hai espazo nestes momentos, a idea era un pouco reducir a velocidade dos coches no momento que hai bicicletas, tamén promover o uso de bicicletas tamén eléctricas para a xente que non está feita as costas esta proposta foi a máis votada na súa sección, na sección de municipio en xeral, e agora, espero que en 2018 hai que facer o seguimento dela, a ver se pon en marcha. Sí. Pois rematamos falando de bicicletas na cidade, en Santiago, en Compostela, no despacho de Paulo Gamallo, un despacho compartido de liñas modernas, podemos dicir que é un pouco analóxico a mesa de Paulo, porque sí que ten unha morea de papeles en riba da mesa. Non está, eu teño visto algunhas peores, pero peores... Non, pero vese que é dun home traballador. Sí, un home traballador, temos, obviamente, temos un encerado con algunhas fórmulas matemáticas así, que esas, presta moito nestes sitios, pero calquera persoa que entrase neste despacho e ve que está aquí xente traballando, non sabería dicir o que están facendo, que é xente que o que está facendo é que as máquinas aprendan a saber de igual xeito que facemos nós, a saber o que estamos a dicir. Cando consigan a retranca, volveremos a falar. Paulo Gamallo, investigador no Citius na OSC, moitas grazas por acollernos no teu despacho. Moitas grazas, un placer. Moi agradecido, Eva, vos, por virdes aquí. Graciñas. Cambiamos de fase con Daniel Pizarro, que é o noso experto en banda deseñada. Moi boas tardes, Daniel. Boa tarde, Manuel. A nosa nova sección de banda deseñada con Daniel Pizarro, que é profesor de tecnoloxía no IES Alexandre Bóveda de Vigo, e desta volta imos falar de dous cómics. O primeiro é O segredo de Coimbra, que é un cómic editado en portugués
polo Museo Científico de Coimbra. Que ven a conto porque a semana pasada estivemos en Coimbra no Congreso SciComm de Comunicación da Ciencia en Portugal. Tivemos a sorte de visitar o Museo de Ciencia de Coimbra e de coñecer parte dos seus segredos. Facíame gracia este cómic, por eso trouxen. Que é o segredo de Coimbra? Bueno, este é un cómic que surdiu, como case sempre que fan un cómic así algunha institución, un pouquiño por encargo, nos anos 90. Chegoulle, digamos, unha invitación ao autor, Etienne Herreder, para traballar sobre obxetos interesantes da Universidade de Coimbra. No Museo de Coimbra pois hai moitos obxetos da época da Ilustración do século XVIII que son un referente a nivel científico e a nivel histórico. Realmente o Museo da Ciencia de Coimbra son case 3 museos, porque está o que sería equivalente ao Museo de Historia Natural, os gabinetes de física e tamén os museos de química, e ademais teñen un museo de nova fornada, o sea que hai de todo. E o curioso é que estas pezas son o eixo ao redor do que xira esta banda deseñada, especialmente sobre unha cousa moi curiosa, que son os anamorfismos. Sí, os anamorfismos estiveron moi de moda no século XVIII, precisamente recollían a idea da Ilustración de que as cousas non son o que parecen, senón que ás veces temos que ver as cousas con outros ollos, os ollos que nos dá a ciencia e a cultura. Os obxetos anamórficos, os máis coñecidos son os das pinturas, cando cambiamos a perspectiva recollen outra forma, pero tamén hai obxetos que poden verse a través de, por exemplo, de espellos cóncavos, espellos convexos, espellos semiesféricos. Neste cómic pois se recolle esa idea que era moi de moda no século XVIII, xogar coa perspectiva das cousas. E ademais este cómic precisamente trae consigo unha lámina prateada para xogar a facer ver parte dos debuxos da banda deseñada e para probar este efecto e ver como unha imaxe aparentemente deformada ou poñer este cilindro na forma correcta e ollando desde o sitio correcto recomponse a imaxe. Efectivamente, porque na trama da historia aparece un suposto príncipe portugués do século XVIII, non vamos desvelar o que sucede, pero sí que ten unha relación directa co anamorfismo. Entón, nos debuxos do cómic, ti podes xogar con esta banda plateada e precisamente cambiar a perspectiva de algúns debuxos que teñen pois un anamorfismo cilíndrico neste caso. O segredo de Coimbra, editado pola Universidade de Coimbra. O primeiro cómic do que falamos esta tarde, o que ha de ocupar máis peso nesta sección é o neurocómic. Se empezábamos esta sección falando do cosmocómic, pasamos ao neurocómic. O título é moi semellante, pero semellanzas non hai tantas. Bueno, en realidade as semellanzas son que tamén é un cómic coral, no que aparecen algúns dos principais científicos que teñen aportado algo na historia da neurociencia, empezando, por suposto, por Ramón e Cajal, achegándose progresivamente aos descubrimentos que no século XX temos visto sobre as neuronas. É dicir, sí que é un cómic que ten un certo paralelismo co anterior de Cosmicómic. Todos sabemos que a neurociencia é das ciencias máis interesantes, máis vivas neste momento, porque aínda temos moitas cousas que descubrir sobre o noso cerebro e sobre as nosas neuronas. É un cómic que cando se lese moi rápido, os textos son moi concisos e coido que cumpre unha premisa, que parte da información é información netamente visual. Hai moitas metáforas visuais moi potentes e por eso non cumpre ter textos ni moi longos ni moi explicativos e por eso avánzase moi rapidamente na historia. Sí, o cómic está dividido en capítulos moi claros, como son morfoloxía, farmacoloxía, electrofisioloxía,
E logo hai unha trama central que non ten nada de original, é heredada de Alicia no País das Maravillas. En canto a trama, pois non é nada original, vemos a un persoaxe pois recorrendo un país imaginario que viría a ser o país das neuronas e da neurociencia, e onde vaise atopando cos principais científicos que teñen aportado avances no estudio do noso cerebro, como poden ser pois Ramón e Cajal, Golgi, Sherrington ou Bernard Katz. Ata Pavlov co seu can. Efectivamente, esa é o can. Entón, a trama aquí un poquiño de menos. O importante é a didáctica, porque efectivamente os debuxos acompañan moi ben a explicación concisa sobre pois avances que a mellor non son tan sinxelos de explicar. A máis convén destacar que neste cómic os dous autores son dous doctores, un Matteo Farinella e unha doctora, Hannah Ross, e fan realmente un traballo sobresaliente en canto a poñer en imaxes teorías neurocientíficas que teñen unha certa complexidade. Eu outra impresión, non sei que che parece a ti, como especialista en banda deseñada, é que inicialmente o debuxo é a unha soa tinta en branco e negro. Inicialmente parecíame o debuxo pois hasta un tanto hasta mesmo infantil, simple, pero en absoluto é xusto o contrario. É un debuxo moi planificado, moi pensado, e a min o que me pasou é que a medida que iba fondando na historia, o debuxo me gustaba máis. Sí, porque a medida que vas lendo ves que acompaña perfectamente os conceptos que quere ilustrar. Non é un debuxo profesional ao 100%, pero neste caso é unha maravilla porque ilustra perfectamente conceptos científicos moi complexos. Faino dende unha trama moi sinxela. Aquí o propio precisamente é apostar por debuxos sinxelos cun punto naif. Que ademais remata dando que pensar, deixando preguntas abertas, meténdonos xa en cuestións mesmo filosóficas sobre a nosa consciencia e máis o noso eu. Este é a crítica de Daniel Pizarro de O Neurocómic, un libro editado en Norma Editorial, aconsellado para rapaces a partir de que idade? Inda que o das idades é moi relativa, pero isto pode ler facilmente un rapaz de... Bueno, aquí poderemos falar de rapaces a mellor de 15 anos, é dicir, a partir de cuarto da ESO para os que somos profesores. Daniel Pizarro, moitas grazas por este cambio de fase. Grazas a ti, Manuel. Un saúdo. Esta semana celebramos o Día de Defuntos, polo que hoxe falaremos da química implicada no chamado cheiro a morto. A putrefacción é un proceso químico de fermentación pútrida de orixe bacteriano que acontece na materia orgánica animal por medio dos enzimas que actúan sobre os lípidos, proteínas e glúcidos. Este proceso provoca modificacións profundas e produtos nauseabundos que conducen á descomposición progresiva do cadáver e que provoca o que coñecemos como cheiro a morto. Para explicar as sustancias implicadas neste cheiro, podemos distinguir entre a descomposición de proteínas e de aminoácidos. Na descomposición proteica, fórmanse compostos aromáticos, como o indol e o escatol, que se producen mediante bacterias como produto da degradación do aminoácido triptófano. Estes compostos son os responsables do olor fecal e tamén se atopan de forma natural nas feces humanas. En canto á descomposición dos aminoácidos, nela prodúcense putrescina e cadaverina, substancias responsables do olor a podre. E ata aquí a sección de hoxe. Se queredes máis información sobre as moléculas na nosa lingua, lembrade que estamos no Twitter en @moléculas_gal e en Facebook Moléculas en Galego. Un saúdo
e ata a vindeira semana. E agora un aviso que nos atinxe a todos. Lembren a data do 29 de decembro porque ata ese día podemos vacinarnos contra a gripe. É moi importante que todos os que xa cumpriron 60 anos se vacinen. Tamén as mulleres embarazadas, as persoas con doenzas crónicas e todos aqueles que conviven cos grupos mencionados, para evitar deste xeito contaxiarlles a gripe. Os médicos recomendan que neses grupos nos vacinemos todos, tamén os que se vacinaron o ano pasado porque a vacina hai que renovala todos os anos. Ademais, esta é unha vacina gratuita e segura, pois xa saben que as reaccións que pode producir son lixeiras e pasaxeiras e nunca pode provocar a enfermedade. Non hai que ser alarmistas, pero a realidade é que cada ano as complicacións derivadas pola gripe provocan a morte de algunhas persoas. Moitas poderían terse evitado cunha simple vacina. Así que xa saben, poden vacinarse ata o 29 de decembro no seu centro de saúde. Hai máis de 900 puntos de vacinación en toda Galicia. Pidan cita para a vacina como fan habitualmente para cita médica. Poden informarse da campaña da gripe en gripe.sergas.gal. Necesito con urgencia la fusión de efervescencia. There's no time for us. There's no place for us. What is this thing that builds our dreams yet slips away from us? Wants to live forever. Wants to live. Quen quere vivir para sempre? A letra desta canción é do guitarrista astrónomo científico Brian May, de Queen, logo secundado por un tal Freddie Mercury. E esta canción forma parte dunha lista colaborativa aberta de Spotify, unha lista dunha iniciativa científica de divulgación que se chama Regueifas de Ciencia. E aproveitamos o último minuto do programa para saudar a Manuel Collado. Manuel Collado, moi boas tardes. Moi buenas tardes. Como divulgación da próxima Regueifa de Ciencia que a ter lugar este martes ás 8 da tarde na Facultade de Xornalismo da Universidade de Santiago, lanzastes unha lista colaborativa de cancións sobre a inmortalidade, sobre quen quere vivir para sempre. E cancións hai, tedes como polo menos medio cento delas. Sí, es curioso, ¿verdad? Porque al final, pensando, y bueno, gracias también a la colaboración de bastante gente, hemos conseguido dar con un buen número de canciones que tratan el tema de la inmortalidad, de la juventud, del paso del tiempo, y es que eso refleja que es una constante humana, la preocupación por el no envejecimiento, por la juventud eterna. Debe a ciencia axudarnos a vivir para sempre? Este é o tema que han debater os 4 poñentes convidados a esta Regueifa de Ciencia que ten de especial que é a primeira Regueifa de Ciencia internacional. Sí, es la primera vez que vamos a contar con ponentes que vienen de fuera y siempre buscando los mejores ponentes posibles para nuestros debates. Esta vez hemos tirado los trastos por la ventana y hemos decidido traer a gente que viene, en este caso, los dos vienen desde Inglaterra. Se alguén pescuda por internet Obi de Grey, xa polo menos vendo as fotos atesoura unha ben longa e gandalfiana barba. Sí, Obi de Grey es un personaje bastante peculiar y curioso, bien conocido en todo el mundo, dadas sus frecuentes intervenciones en conferencias públicas y sus intervenciones en programas también de televisión en todas partes del mundo. Ele é dos defensores de que xa estamos na liña de poder vivir, senón eternamente, moitísimo tempo. Sí, Aubrey de Grey es uno de los máximos defensores de esta línea de defensa
de que estamos en condiciones de poder realmente provocar una inmortalidad o al menos un periodo de vida para los humanos realmente extraordinario comparado con lo que en la actualidad vivimos. Nesta mesma liña, na de casi tratar o embellecer como se fose unha doenza, unha enfermidade que hai que erradicar, está tamén Carlos Martínez Alonso do CSIC. Sí, Carlos Martínez Alonso, profesor de investigación del CSIC, está también en este lado, aunque hay que matizar que en Regueifas de Ciencia siempre nos gusta contar con ponentes, con debatientes que mantengan una postura ligeramente distinta para enriquecer más el debate. En el caso de Carlos Martínez, su postura es más cercana a la defensa de que la ciencia está en condiciones de aportar soluciones al envejecimiento, no necesariamente para poder vivir para siempre, para ser inmortales, pero sí como la estrategia fundamental de poder curar las enfermedades. Temos o bando que defende que a vellez é un proceso natural no que non debemos de intervir polo menos directamente. Bueno, de nuevo, como siempre, buscando los matices, tenemos dos posturas dentro del bando contrario. Una, la que defiende Richard Faragher. Richard Faragher es un biogerontólogo británico muy famoso, ha sido presidente de muy diversas asociaciones, tanto británica como americana, de la investigación del envejecimiento. Por lo tanto, es un experto en el campo de investigación del envejecimiento y mantiene una postura realista de que realmente sí que debemos investigar las bases moleculares del envejecimiento, debemos intentar buscar soluciones, pero con el objetivo, sin perder de vista, que el objetivo debe ser curar enfermedades, no buscar una vida eterna o una vida para siempre. Es una postura ligeramente contraria con sus matices. En este debate tamén incorporades a un profesor de Filosofía do Dereito. Sí, de nuevo, buscando la diversidad en los debates de Regueifas, buscamos no solamente personas que puedan tener una formación exclusivamente científica, sino que nos interesa también siempre contar con otras visiones para intentar abordar los problemas desde distintos ángulos. En este caso traemos al profesor de Filosofía del Derecho, Vicente Belver. Vicente Belver está especializado en muy diversos campos de la bioética y uno de los temas que ha tratado es el envejecimiento. Su postura es más contraria a la investigación que intenta tener como objetivo el envejecimiento, porque para él el ser humano tiene una condición básica que precisamente la hace humano, que es la de envejecer. 4 posturas, 2 bandos para debater se a ciencia debe axudarnos a vivir para sempre. A cita é este martes ás 8 do serán na Facultade de Ciencias da Comunicación da Universidade de Santiago. E quen queira ir quentando motores ben pode escoitar algunhas do medio cento de cancións que falan do que é embellecer. Manuel Collado, un dos organizadores de Regueifas de Ciencia, grazas por atender a nosa chamada. Muchísimas gracias a vosotros. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Rematamos. A vindeira semana teremos máis efervesciencia na Radio Galega. Adeus. Eternos penedos ventos de liberdade, palabras malditas que nunca calan, voces ben erguidas e actitude, miolos como rochas, rochas que non quebran. Os vellos punks non morren. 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 Vento que respira, vento que ovea, vento que barulla,
vento da terra, vento que asubía, vento que fala, vento que a la humilla. Os vellos punks non morren. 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 De alfayas, discos de vinilo, verdades cuspidas, alumne ferro. Soa bello punk, esta noite na radio. Soa bello punk, xa sinto la deixo. Os vellos punks non morren. Os vellos punks non morren. Os vellos punks non morren. Os vellos punks non morren.